que non tiveras ti un. María, que tes na barriga? ¿Preparados? ¿Listos? Que che pasa? Nada. Estou contenta. Non o parece. Necesito que me axudes. Se non me axudas, Pago soa. Sei o teu nome e a policía está de camiño da illa. Tens que marchar, María. Marchar a onde? Pois non sei. Pero longe. Ten que pasar para Portugal. Tu aquí podes ter o nome que quiseres. Aquilo já não existe. O que existe agora é isto. Este era o tráiler do filme O Corno, que acaba neste 2023 de ser unha afamadísima sorpresa. Moi boas a todos e todas, benvidos, benvidas a este voso programa, a este voso podcast chamado Galiportus, que une Galiza e Portugal voz a voz. Eu son Germán Estévez, o germano á portuguesa, e hoxe toca falar de cinema que fai historia, de filmes made in Galiza, made in Eurorrexión, Galicia norte de Portugal, máis ben. Falamos, como digo, do Corno, a primeira película rodada en galego-portugués que obtén o maior galardón no renomeado Festival de Donostia San Sebastián, a Cuncha de Ouro. E premio tamén este a súa directora Jaione Camborda, directora donostiarra afincada en Galicia desde hai anos, e que foi con O Corno a primeira directora nada no Estado en acceder a este trofeo. Estamos xa ca protagonista, pero antes gustaríame lervos algunha das múltiples críticas positivas saídas nos xornais nestas semanas, nestes últimos meses, acerca do aclamado filme. Poderíamos lervos innumerables críticas, innumerables reseñas, reviews. Quedámonos que unha de Alex Montoya, publicada en Fotogramas en setembro deste 2023, titulada O Corno, a sororidade que move o mundo. Comeza un pouco a reseña dicindo que tardofranquismo, Galiza rural, a chegada ao mundo dun bebé, o aborto clandestino e unha fuxida sen mirar atrás. O segundo largometraxe de Jaione Camborda abórdase desde o naturalismo máis esencial para ir tamén á esencia do ciclo da vida. Os seus primeiros 9 minutos son pura tensión na que somos testemuñas dun parto cheo de suor, de berros sostidos e xemidos nun corpo que se estremece. É todo unha visceral declaración de intencións. María, comadrona na Illa da Arousa, ofrece a súa experiencia e tenrura, a súa boa man e empatía, e axuda a nacer a unha criatura. A Cámara de Camborda propón unha completa inmersión no proceso, e despois fará o propio cando a protagonista responda a unha chamada de socorro que a empurra a cometer un pecado mortal. Road movie con olor a terra mollada, O Corno aposta pola fisicidade na vida e na morte, no sexo e no pranto, no baile e na maxia, remando unha barca nas rutas do contrabando e esas mans que se enterran para recoller patacas ou marisco.
O filme é un relato dunha escapada, sí, pero por riba de todo, propón unha historia de sororidade, de mulleres que axudan a outras mulleres, que se miran aos ollos, que as comprenden, que as animan, que as cobixan, de mulleres que se dan esperanza e que ofrecen un futuro. O corno estructúrase a partir dun puñado dunhas poucas escenas extensas e contundentes que frecuentemente usan planos cortos e moi potentes que aumentan o impacto do visto. É un cinema que activa os sentidos, tamén as emocións, que nos conecta ca natureza, con esa paisaxe galaico-portuguesa que luce nas moitas secuencias de exteriores, fantásticamente capturadas de día e de noite pola fotografía de Rui Pozas. Directora e guionista, Jaione Camborda debe ser sutil na construción da atmosfera opresiva da España rural de principios dos 70, cunha dictadura que languidecía sen perder un atisbo de crueldade. Ese é o contexto da fuxida de María, aínda que en realidade a viaxe ao pasado non esconde, non agocha a vixencia do que se conta, o onte e o hoxe dialogan permanentemente. Outro pleno 15 da cineasta é a elección dunha fabulosa debutante para dar vida á personaxe protagonista, a bailarina contemporánea Janet Novas, que desde o máis pequeno, desde a apabullante sensibilidade dos seus xestos e miradas, faise enorme. É posible, finalmente, que unha película como esta non puidera facerse sen a complicidade de dúas productoras que veñen facendo un traballo creativo rico e coherente. Andrés Vázquez, O que arde, e María Zamora, Alcarrás, poñen toda a súa carne no asador ao servizo da mirada dunha cineasta que se doutora na súa exploración da maternidade, da feminidade e da supervivencia. Isto é un pouco o artigo, a crítica que me apetecía lervos. Tendes moitísima información acerca da película en internet, moitísima opinión, a maior parte dela moi en positivo. Se non vistes aínda o filme, recomendámoslo vivamente, merece moito a pena. Pero, sen máis voltas, imos xa ca protagonista. Temos en directo a Jaione Camborda. Pedimosvos disculpas polo son, porque a entrevista foi tomada un pouco como se puido nun medio, cun os medios técnicos moi difíciles, por teléfono, e ben, a entrevista, como digo, non ten a mellor das condicións, pero penso que o importante é que a mensaxe chegue, e aí están as palabras de Camborda. Ben, aquí estamos no Galiportus, no programa de hoxe, cunha convidada moi especial, Jaione Camborda, a directora, produtora do último filme de éxito, o grandísimo filme O Corno. Moi boas, Jaione, egunon. Egunon. Non sei se xa despois de tantos anos en Galiza a cousa che vai máis por egunon ou por vos días. Que eres máis, vasca ou galega xa? Bueno, eu a verdade é que sempre digo que eu fixe de cidade non teño. Eu son vasca, afectada en Galicia e con moito amor a esta terra. Moi ben. Quen é Jaione Camborda? Xa sei que non é fácil falar dun mesmo. Agora tocamos un pouquiño todas as cuestións da vosa peli, un pouco, bueno, pois as cuestións que subxacen aí da película e todos os seus significados, pero contanos un pouquiño quen é Jaione. Bueno, é unha pregunta moi amplia, non? Contame ti un pouco que queres saber de mí. Sí, refiérome aos teus inicios, un pouquiño por onde che sai esa vena relacionada ca produción, coa comunicación audiovisual, co cine. Bueno, eu son, digamos, de vocación tardía que lle di, non? Descubro un pouco a miña pulsión así polo cinema cando tiña 19, 20 e a través da fotografía fixa. Me enamoro aí da foto analóxica, pasame moito tempo no laboratorio, na universidade, e a partir de aí comecei a investigar na imaxe en movimento, e teño a sorte de poder ir á Escola de Cinema de Praga, onde xa aí mato de enamorarme do cinema, ¿no? O cinema aparte unha escola que ten unha
historia moi vanguardista, no? O cinema, e bueno, aí como que me enamoro, sobre todo, do cinema experimental. Sigo formándome na Escola de Múnich, aí estou 2 anos, a traballar un tempo por esa zona, e é aí cando decido pues, voltar a casa, por circunstancias que se acabo en Galicia. Bueno, enamorome desta terra galega, comenzo aquí a traballar, bueno, comenzo un pouco sí que é verdade que en Múnich, como traballo de fin de carreira, comencé a desarrollar un guión que se chamaba Arima, que despois foi o froito da miña primeira longa, non? E foi ao chegar aquí a Galicia que intento pues, levantar este filme, pasóme 20.000 anos intentando levantala ata que conseguí financiala así de un xeito moi modesto. Esa foi a miña primeira película aquí en Mondoñedo. Falamos do 2019, verdade, Jaiona? Estreo en 2020 unha longa que tivo premio... No, al revés, 2018 a Rodas estrea en 2019. Ajá, moi ben. Falamos de mellor dirección no Festival de Sevilla Nuevas Olas, corríxeme se me engano, e da mellor película tamén do 9º Festival Márgenes de Madrid. Sí, exacto, sí. Tive unha sorte de participar neses festivais, recoller eses froitos, e, bueno, foi moi importante para mí, porque iso permitiume un pouco poder plantear tamén a seguinte, ¿no? De poder financiala, e foi claro, sí. Tes máis, nestes últimos anos, máis traballos, como algunha curta, algunha longa tamén, Encallados, Ouro do Tempo, Altas Presiones, Tempo Vertical, Berengo... Tes un mestre Mateo, tamén o mellor guión, non? Polos fenómenos. Sí, teño 2 mestre Mateos, unha por ONS e outra polos fenómenos, que son colaboracións, digamos, un co-guionista de Alfonso Zarauza para os seus filmes. Si temos aí 2 estatuillas. E unha produtora tamén, que a ver o meu euskera como anda, que se chama Snato Cinema. Sí, exacto, Snato Cinema. E, bueno, é unha produtora que formo para poder primeiro financiar Arima, e despois xa decido mantela, e, bueno, vou crecendo un pouco con esa productora tamén, non? E chega o 2023, Jaione, e chega o Corno, cunha cuncha de ouro no Festival de Cine, no renomeado Festival de Cine de Donosti, na súa 71 edición, mellor película, neste pasado 30 de setembro, penso que foron os premios, digamos que pouca cousa, é a primeira película en galego, para que non estea moi posto no tema, que dadevos co dato, primeira película en galego cunha cuncha de ouro, e primeira directora, muller, a nivel, bueno, do Estado, co premio. Ahora vamos un pouquiño ca circunstancia do festival en sí, pero contanos neste ano, ou se ven de atrás xa, como sai a idea, como xurde a cuestión do Corno. Pois o Corno xurde da necesidade de explorar o que é a capacidade de concebir da muller, de dar vida, de non dala, a través un pouco deste xérmolo que empezó a explorarlo cinematográficamente, e pasou 4 anos, ¿no? 3 anos e pico, un desarrollo del proxecto, y tamén desarrollando guión, un pouco explorando, ¿no? esta cuestión. Non nos vamos meter, evidentemente, en cuestións moi técnicas da película, que tampouco sei que o teu tempo é limitado, pero agora que falas da necesidade de concebir, hai unha imaxe moi comentada a principio da película que eu tiven o gusto de disfrutala, que, bueno, que está en boca de todos, e que a moitos que din que é incluso terriblemente forte. Non sei, si que non sabemos se é moi forte, si que é, bueno, pois, con moita enerxía, digamos, o principio da película. Sí, a ver, é unha escena inmersiva, ¿no? Longa no tempo, pero sí que forte non creo que sexa, é un traballo que traballa moito fora de campo, unha escena que traballa moito fora de campo, e que nese sentido pues, pode apelar, ¿no? Moito ao imaginario do espectador, ¿no? E aí pode ser que o espectador poda sentir a máis dura, pero bueno, eu creo que é un parto, e nese sentido tamén ten moita celebración.
Cal é o obxectivo do Corno, Jaione? En que pensas cando estás preparando, cando estás aí no traballo previo, que pensas que queres conseguir e que consigues realmente? Pois o que consigo realmente non te sei, non? Realmente vai depender moito de cada espectador vai a sentir de un xeito moi diferente, pero, bueno, un dos obxectivos é conmover, non? E compartir as incertidumbres cos espectadores, establecer un diálogo, un lugar común con eles, non? Nese sentido, pois o obxectivo é eso, non? Digamos, movernos, ¿no? Movernos emocionalmente, incluso físicamente xuntos, ¿no? Que se quere transmitir, bueno, un pouco, que che di a xente que a foi vendo? Supoño que estás farta de entrevistas estes meses, que che di tamén a xente un pouco que a que tes tido tempo de comentar? É unha peli que gustou moito, que che comentan? Pois a verdade é que os coloquios están sendo moi fermosos, porque, bueno, a xente pregunta moito, son coloquios moi activos, atopei moitas circunstancias de mulleres e persoas como moi conmovidas co filme, no? Nese sentido foi moi bonito ter esa resposta, e tamén moita curiosidade, no? Moitas preguntas tamén feitas de homes, por exemplo, que se acercan ao filme con moita curiosidade, e iso me parece tamén moi positivo. E a actuación do teu equipo, Jaione, como valoras? Porque hai xente, entendo eu que, bueno, con moitísima hai actrices con moita calidade, semidescoñecidas por o público en xeral, e que de repente topamos a Janet Novas con unha nominación a un Goya. É dicir, máis alá de nominacións, como te sentiche a gusto co teu equipo, e que foi o que che sorprendeu? Como valoras ese equipo? Bueno, foi un equipo, bueno, moi potente para mí, ¿no? Tamén, bueno, é un equipo moi femenino, pese tamén hai homes con unha sensibilidade dentro tamén moi potentes, pero foi, bueno, creo que foi un polo atractor tamén para moitas mulleres talentosas. Tive a sorte de traballar, pues, podería nombrar a cada unha delas, ¿no? Porque foi unha gran compañera, foron grandes compañeiras. Volvo brevemente a esa emoción da recollida da Concha de Ouro. De que te lembraches e que sentiches ao recoller o premio? Pois, bueno, eu dediquei o premio a compartir ese premio con todas as cineastas que están por vir, ¿no? Decía tamén nese momento que elas eran referentes para as seguintes, ¿no? Creo que máis me importaba ir a esa sensación de cabea, ¿no? De esas mulleres que me precederon e me abriron camiño, e as que espero que tamén eu este abrindo camiño, ¿no? Valoras ao recibir o premio, bueno, comentas un poquinho que a diversidade que hai que reivindicar, efectivamente, porque nos fai máis libres. Por onde iban os tiros un pouco? É dicir, por onde querías dirixirte esa diversidade? Bueno, creo que foi moi clara, ¿no? Tamén decía que, bueno, que nese festival estivemos escoitando moitas linguas diferentes, ¿no? De moitas latitudes, xéneros diferentes, ¿no? Digamos, máis diversidade de xénero, nese sentido, pues, esa torre de Babel, pues, para mí é enriquecedora. Bueno, xustamente pois é un dos grandes vínculos con este programa, que intenta unir Galicia e Portugal voz a voz. Pois efectivamente, O Corno é a primeira película en galego, usa indistintamente galego, bueno, quero dicir, a primeira película premiada na Concha de Ouro, non a primeira película en galego, combina perfectamente galego e portugués. Canto valor crees que ten unha película así para reivindicar a diversidade lingüística, para visibilizar o tronco común galaico-portugués? Bueno, non sei canto pode mudar, ¿no? As cousas, pero sí que hai un intento de normalizalo, de aparte, bueno, un filme que justamente apela que as fronteiras son impostas e non son reais, ¿no? E en concreto esta tamén,
tanto as simbólicas que percorren todo o filme como a tamén esta xeográfica que é imposta e que realmente culturalmente somos non existe esa distancia bueno, eso era un pouco a miña motivación, tamén entre outras de plantearlo así. Logo daquel panegre de hai uns anos, logo das bestas, chega o corno, digamos que están de moda as linguas cooficiais, hai vida máis alá do español e do inglés, Jaione? Bueno, creo que as artes estamos fai tempo, por exemplo no cinema, tamén as películas como a de Carla Simón ou outras, que están mobilizando tamén pues esos idiomas que queren normalizarse xa, e creo que en ese sentido o artista ten esa responsabilidade de ser punta de lanza, de poñer sobre a mesa aquilo que igual pues está costando máis dende outros puntos de vista da sociedade, e eso pues levamos tempo exixíndolo, poñendo sobre a mesa así. Tiñas claro que ia ser en Arousa, na illa, unha das partes importantes da trama, o Alto Miño portugués. Por que estas localizacións en concreto? Pois foron moi inspiradoras, o Illa de Arousa é un lugar moi inspirador, ese o Carreirón con eses fentos altos, que superan a altura do home, que serán eses rueiros, polos que pasas, te sientes como parte desa natureza, e para mí era moi importante ese personaxe fusionado coa natureza na miña peli, e despois esas tamén mariscadoras dos Salnés, tamén moi fusionadas coa terra, formando parte da paisaxe, entregadas a terra coas mans no lodo e os pés afundidos na terra. Era moi inspirador tamén para a miña personaxe. E despois, bueno, a cuestión un pouco do drama rural, tráxico, no que se asenta sempre esa imaxe de Galicia en moitos filmes como este. Crees que é o lugar de Galicia dentro do cine, dentro deste tipo de producións, sempre esa especie de drama, esa especie de traxedia, esas novelas negras tamén, por outro lado, que sempre están aí? Crees que isto axuda a vender a imaxe real de Galiza? É algo máis en positivo, en negativo? Xa, non sei, creo que tampouco non vendemos imaxes, imaxes de... Sí. Creo que intentamos, no sentido igual máis, pues que igual hai outros ámbitos, como o turístico, pues así, ou que igual pode vender unha imaxe máis de Galicia máis realista, nese sentido, nos metemos un pouco no mundo quizás do existencial, e nese sentido creo que o filme tamén percorre iso, esas mulleres apegadas á terra, pero obviamente Galicia ten moitas caras e seguro van a ir saliendo en moitos filmes, esa cara tamén do urbano, do industrial, de moitas máis facetas, digamos, que faltan por mostrar máis. Nada, estamos acabando xa, Jaione, que sei que estás bastante liada. A crítica é moi positiva, hai xente que di que a sororidade move o mundo, hai outra xente pola contra que fala de que a película é un pouquiño lenta demais. Que lle dis a estos mini críticos? Bueno, eu creo que en xeral estou moi contenta, porque creo que había espectadores que igual non terían ido por certos prejuizos, e a Concha permitiulles esa porta de entrada e ao filme a disfrutaron, e decatáronse que é un filme como moi accesible, moi abierto a moitos públicos, e que sí que aposto por un tempo que tamén é un posicionamento ante unha sociedade totalmente acelerada, propoño ao espectador contaxiarnos de respirar, de observar de outro xeito, e que son silencios moi cheos de movimento, de movimento emocional, e suceden moitas cousas no filme, non hai ningún momento, non é un filme contemplativo, é un filme moi físico e moi en movimento, Entón, bueno, nese sentido, pues, con ganas de contaxiar eso, tamén ao espectador. É un filme ambientado nos anos 70. Crees que é un fiel retrato histórico da época?
no fiel, no, pero sí que hay un rigor histórico, ¿no? En todo lo que ves, hay una investigación, hay pues eso, un intento también de ser esa época, pero a vez establecer pontes coa actualidade, ¿no? En ese sentido tamén hai como toda unha interpretación, ¿no? Desa época para poder falar da vida, ¿no? En este caso que todo eso reverbere no noso presente. A fotografía tamén me pareceu espectacular. Rui Posas, penso que foi un colaborador portugués, non? Sí, Rui Posas foi o director de foto e tive o placer tamén de estar con él hai uns días de novo charlando de cinema e foi realmente bonito poder colaborar, además que a pegada portuguesa tamén tiña que ver co filme, ¿no? Que foi bonito tamén como que a súa pegada quedara tamén, ¿no? E por último, bueno, a cuestión que comezabas un pouco, non? O que queres transmitir e en tempos como son os actuais, difíciles para o feminismo, películas desta maneira, películas así que transmitan tanto e tan ben, son conquistas, pequenas conquistas. Bueno, eu creo que todo que visibilizar, ¿no? Dende a muller e sobre a muller ganar dereitos en visibilización e en ese sentido pues estou contenta, ¿no? Pero bueno, ainda falta moito para chegar a un estado de verdadeira normalización, así que nada, seguimos E cales son os pequenos próximos pasos a dar, Jaione? Que tes en mente para 2024? Pois primeiro de todo dormir moito porque realmente está sendo unha época moi exhausta, moi bonita, pero a vez moi exhausta e preciso descansar un pouco e de aí coller todas as forzas e a ilusión de novo para plantear o seguinte proxecto que teño moitas ganas de empezar a meter as mans na masa. Van ser novos proxectos entre Galicia e Portugal, un pouquiño? Pois ainda estou moi aberta a moitas cousas, eu preciso, ¿no? de sentir esa liberdade, como decías ti, pois son unha vasca, ficada en Galicia, con pai peruano, nai catalana, e a vida me pode levar a moitas necesidades, ¿no? Creativas, pero bueno, ainda non hai nada definido. Moi ben, Jaione, pois un placer enorme, graciñas polo teu tempo, que sei que o tes moi codificado, moi fraccionado, é un placer, graciñas outra vez, esquerricasco por participar no Galiportus, neste programa galaico-portugués, no que tivemos o gusto de entrevistarte. Moitas gracias a ti. Hasta logo. Ben, e ata aquí esta entrevista con Jaione, ca directora, ca cineasta de moda. Pedimos outra vez disculpas polos problemas técnicos que tivemos, fixemos a entrevista casi sobre a hora, a axenda de Jaione cargadísima, unha axenda completamente chea, desbordada desde que foi a Cuncha de Ouro, realmente foi moi difícil chegar a ela, ao final conseguiuse. Dicirmos que tamén intentamos contactar con Janet Novas e con Siobhan Fernández para dar dúas voces, a galega e a portuguesa tamén, de dúas das grandes protagonistas, pero foi imposible, a produtora non nos deu conseguido máis, estivo moi ben, polo menos, chegar a Jaione que nos contase un pouco estas cousiñas. Se a vistes, vímola cansadísima, está moi chea de proxectos, moi chea de actividade estas semanas. En canto a Janet e Siobhan, dicirvos que a primeira, bailarina e creadora galega, leva anos traballando en coreografías e proxectos internacionais de danza e de teatro. Agora tocoulle colaborar, e vaya de que maneira, con esta longa metraxe, co Corno. E a bailarina que escondía unha actriz imponente, chega a dicir O País en outubro. E tanto que imponente podemos dicir nós, Janet, recordarvos que opta ao galardón dos premios Goya como mellor actriz revelación.
Un saúdo moi grande para ela, con quen puidemos escribir algunha frase por WhatsApp. Tamén para Siobhan Fernández, este momento de lembranza, a actriz portuguesa, encargada de acoller a Janet, María, no filme, como se chama no filme, cando esta atravesa o Miño. Siobhan leva xa 2 filmes e moito teatro previo, moito traballo nestes últimos anos. Moi ben, con estes minutos adicados ao corno, con estes minutos da entrevista de Jaione e a alusión a Janet e a Siobhan, a todo o equipo do corno, moitísimas gracias, obrigadísimo. Despedímonos, ata aquí este especial sobre cine, sobre cinema. Recordade suscribirvos, recordade darlles likes, comentarnos todas as achegas que queirades por correo. Estamos en galiportuspodcast@gmail.com, como sempre, tamén en redes, Facebook, Twitter, canle de WhatsApp. Podernos escoitar en Radio Ariz 107.2 da FM cada luns ás 6 da tarde. Un saudiño, como sempre, agradecementos a Carlos nos medios técnicos. Estamos tamén nas plataformas digitais, en iVoox, en Spotify e en Pod Galego para que nos escoitedes cando queirades. Hoxe marchamos na honra ao corno, na honra a esa sororidade da que falaba Alex Montoya en Fotogramas, esa sororidade que representa ao filme do corno. Marchamos coa Banda da Loba con un tema interesantísimo de 2020 na honra ao 8M dese ano. Chámase Morra o Conto e defende pois esa igualdade, denuncia a violencia de xénero e apoia esa, como digo, esa unión, esa igualdade, esa sororidade, unión entre mulleres. Coa Banda da Loba marchamos. Unha aperta moi grande. Até a próxima. Chao, chao. Bailar a Rosa Maruxa, son anos cavando a nosa